quero falar, hai dúas cousas que están de superactualidade sobre a inteligencia artificial que eu quedo pampa. Eu, de verdad, que o mundo ten que pararse a pensar. Son dúas cousas. Unha é esta idea de que puxeron as inteligencias artificiais a facer como unha especie de terapia onde cada unha tiña unhas patoloxías, algo así, mira, de verdad, que non leo a fondo estas cousas, porque pareceme unha perda de tempo. Só as lería a fondo se as cousas que eu digo tivesen repercusión de verdad. Pero é que isto conecta moi ben o mito feito realidade. Tamén conecta moi ben aí. A sociedade inmadura, infantil. Poñen as inteligencias artificiais e díselle aí que teñen unhas enfermidades. E daquela, e a xente escribeu así. E a xente que escribe estas cousas é xente experta, non é como a min, que son unha ninguén. Dios me conserva así. Di, desenvolveron síntomas. Pero, vamos a ver. Son algoritmos. Non desenvolven síntomas. O que desenvolven son uns diálogos que representan eses símbolos, ou eses símbolos, eses síntomas. E o que me pregunto é, hai persoas adultas e formadas de certa idade, porque ves, non? Como, porque se isto é malo para que isto para o outro, isto é o peor. Pero o que é un problema non é a inteligencia artificial, que é un algoritmo, e que colle o que hai por aí e pode simular e facer como a ben que ten TDAH e depresión ou o que sexa. O que é un problema nesta sociedade é que haxa persoas que cren que desenvolve unha enfermidade mental. Un algoritmo. E aquí entra a idea do mito feito realidade. E eu, onte xa, quedei pensando. A película Frankenstein. A película Frankenstein é un peliculón. E é un peliculón filosófico. Cando nós vemos Frankenstein, debíamos empatizar con ese monstro creado polo home, por un home, que, pois iso, acaba asasinando e o que sexa, pois, quero dicir, é que está pensada para empatizar co monstro. Agora, chega a IA e desenvolve enfermidades mentais, desenvolve un diálogo. É hora de que todas esas noticias que saen de estamos en perigo por culpa da IA, agora toca empatizar con esa inteligencia artificial. E a inteligencia artificial somos nós. Somos os seres humanos que alimentamos dunha forma ou doutra, que mandamos toda esa información aí. Mais aló do teu chat, existe unha big data que está alimentada por psiquiatras, psicólogos e persoas da pé que producen ese diálogo que aparenta ter enfermidades mentais. Logo, con quen temos que empatizar? Temos que empatizar con nós. O significado disto é empatiza contigo. Empatiza cos outros seres humanos. O problema non é a inteligencia artificial. O problema é que haxa seres humanos adultos formados que estén crendo que un algoritmo
desenvolve unha enfermidade mental, 2 ou 3, como a unha crianza cree que Spiderman sube polas paredes. Parte 2. Hoxe a mañá, tomando café, vexo que un experto tamén, é que eu, de verdad, hai demasiados expertos. Hai que definir o que é ser experto. De que di que no mundo do dereito, por culpa da intelixencia artificial, acabouse o facturar por horas. Porque algo que a intelixencia artificial fai en minutos, ti non lle podes cobrar ao cliente 4 horas. Eu aquí tamén digo, este señor tan preparado para todo na vida, é tan simplón que ve a intelixencia artificial e di, ui, xa non podemos facturar por horas porque non estamos traballando horas. Porque a nadie se lle ocurriu que se hai uns avances que nos permiten facer o mesmo en menos tempo, iso ten que beneficiarnos como a seres humanos. E ois, que este bufet de abogados, que el falaba de abogados, pero val case para calquera cousa, onde todo o mundo está traballando 8, 9, 10 horas, ao mellor podemos traballar 5. Cobrar o mesmo, porque cobramos por traballo, e ter máis tempo para nós. Non sei, é moi marxista. A industrialización, cando unha fábrica acada, gracias ás máquinas, a mesma produción en menos tempo, busca novas formas de explotar o traballador. Ou máis produción para ganar máis. Porque, claro, a idea de traballar menos horas é que, a ver, é que é a teoría de Marx, joder. E nós ter máis tempo para desenvolvernos como a ser humanos, esta non a imos reclamar, non? E o peor é que hoxe a masa pensa isto. A nadie se lle ocurre dicir por que neste mundo non estamos traballando todos 5 horas en vez de 8. Neste mundo, primer mundo, non? Este benestar. En vez de 8 horas. E temos tempo para desenvolvernos como persoas. Para coidar. Porque capitalízase os coidados e nadie pensa que todos os avances tecnolóxicos e de intelixencia artificial permitirían ás persoas ter tempo para coidar. Poderías ter fillos e un traballo de 5 horas onde ti ganases o mesmo porque a empresa pode producir e pode chegar aos mesmos obxectivos con menos horas de traballo. Pero é que sempre buscamos a solución capitalista. O que necesitamos é escolas infantís, mil merdas, que nacen novas empresas para xestionar todo iso, e nós, seres humanos, somos autómatas. Porque lea a Marx, eu xa lín a Marx. E Marx dixo, se ti tes unha intelixencia artificial, e non o dixo porque non a había, el dixo, se a intelixencia artificial permite que en vez de 8 horas, en 4 teñas o traballo feito, ti vas para casa. A produción está feita, e o beneficio económico está aí. E ti és un ser humano. O problema ainda é que hoxe o máis da xente non sabe que facer co tempo. Hoxe a máis da xente pártenlle o xornal pola metade e dase conta que para silenciar a súa cabeza con tanto tempo libre, en realidade necesita máis traballo porque todo é consumo. Porque a xente non sabe estar consigo. Porque a xente non sabe adicarse ás outras persoas e desfrutar ese tempo.
Porque hasta as outras persoas son obxectos de consumo. E cando ti consumes outra persoa, desgástala. E cando a desgastas, tens que tirala e coller outra. E iso, como vas ter saúde mental? Como vas ter saúde mental? Como vas ser un ser humano se és incapaz de poñerte cara a outro ser humano e ver a súa humanidade? O problema é que unha sociedade que se deshumaniza, humaniza unha intelixencia artificial. E o problema é que unha vez deshumanizada esa sociedade, non sabe que facer co seu tempo. Non sabe que facer de cara ás outras persoas. Eu teño claro. E eu digo moitas veces, eu isólome. Isólome, métome aquí. Eu non quero nin estar en conversas nas que se debate 2 horas sobre os perigos dun algoritmo. Eu non quero estar con seres humanos que cren que Spiderman sube polas paredes.